Edmonton no Canadá, Gold Coast en Australia e a partir de setembro Pontevedra. Son as tres únicas cidades do mundo que albergaron en dúas ocasións unha gran final dos campeonatos mundiais de triatlón. Para mí este es el evento más importante que España va a organizar este año a nivel deportivo en este país. Pontevedra, ¿por qué? Pontevedra porque lo organiza muy bien con la Federación Española, pero sobre todo porque el recuerdo que se llevan nuestros participantes, esos 5.000 deportistas que van a venir de la ciudad de Pontevedra, de las actividades que aquí les van a organizar, de la comida, de lo que pueden hacer, es un recuerdo que siempre queda en sus memorias para toda su vida. A cita será do 23 ao 27 de setembro e será maior que a de 2023. Súmanse os campeonatos do mundo de relevos de grupos de idade e a modalidade sprint, que suporá a participación duns 1.000 deportistas máis. Agárdase a chegada de preto de 5.000 triatletas que mobilizarán entre 15.000 e 20.000 persoas procedentes duns 80 países. Calcúlase que o impacto económico na cidade e na contorna moverás entre os 45 e os 50 millóns de euros. Desde que celebramos campeonatos do mundo de duatlón e triatlón, desde 2014, aquí todos os hoteleiros de Pontevedra nos comentan que a partir deses campeonatos empezou a haber turismo internacional moito máis incrementado e ademais que repite moitos anos. Estamos hablando de que por cada euro invertido de la administración va a superar los 25 euros por cada euro invertido. De esos números estamos hablando. A proba está orzamentada en 3,5 millóns de euros. O Concello chegará a 1,4 millóns e a Deputación 100.000 euros. Ademais dos patrocinadores privados e das taxas dos deportistas, o Goberno local agarda sumar a Xunta a organización do evento. E da Xunta falamos tanto de deportes como da propia Xunta e especialmente de turismo da Xunta e do Xacobeo, porque isto vai a ser previo ao Xacobeo 2027 e, polo tanto, creemos que se pode utilizar a gran serie, a final das series mundiais como unha promoción importante do Xacobeo. O alcalde destacou o impacto da gran final no eido promocional. Ademais, este ano, como novidade, o circuito de ciclismo das probas de elite masculina e feminina pasará polo centro da cidade. Vai a pasar polo centro da cidade por primeira vez e iso van a ser polo menos 4 horas de promoción da cidade de Pontevedra nesas dúas probas, que é absolutamente importante. A gran final contará tamén con importantes eventos paralelos, como o Congreso Mundial de World Triathlon que se celebrará no Concello de Sanxenxo.